As aventuras de Minchi. Ai, a min non me dan medo as películas de terror. Non, eu son moi valente. Non teño medo, non nadiña. Ai, ese leñador. Non, ese leñador non me ten boa pinta, non señor. Hola, Minchi. Olla, que susto! Pero, Minchi, que fas vendo unha película de medo se aínda és moi pequena, non crees? Ai, outro día leváronme para o salón e estaba Marta, a irmá de Dani, e as súas amigas vendo unha película. Sí. Marta e as amigas son moi guapas. Ah. E moi modernas, Maquíllanse todas e teñen o pelo longo e son tan... tan así... Minchi, eu así véxote un pouco rebella. Claro que Marta e as amigas xa teñen 14 anos e poden empezar a facer cousas de maiores como ver películas de medo. Pero va que Dani aínda non as ve. Non, pero Dani ten un xogo de monstros que dá moito medo. Como a peli esta, na que hai unha rapaza que vai soa polo bosque. Un bosque moi escuro. E hai un leñador que é moi malísimo. E que hasta... Veña, Minchi, pero se os bosques son moi bonitos. Non hai leñadores malos, non teñen perigo. Ti estiveches nun algunha vez? Que eu saiba, non. Pois, por que non visitamos un? Veña. Vale, boa idea. Os bosques. Os bosques funcionan como grandes casas ou hábitats para animais e plantas. Nun bosque hai moitas árbores que nos axudan a respirar porque producen moito oxíxeno, fundamental para os seres humanos. Unha árbore mediana produce ao ano máis ou menos o que respiran 5 persoas. Moitos dos seres que viven no bosque axúdanse uns aos outros. Por exemplo, as árbores altas danlles sombra ás plantas pequenas que non soportan a calor. O papel fabrícase con árbores. Cando imprimimos algo co ordenador, non nos damos conta de que para fabricar un paquete de 100 folios se necesita un tronco de madeira como este. Así que debemos utilizar mellor o papel para que non corten tantas árbores no bosque. Moito me gusta o bosque, pero con tanto animal dame medo. Prefiro estar tranquila no meu terrario. Pero, Minchi, se os bosques do planeta son fundamentais para a vida, biches cantos animais e plantas hai nel? Propóñoche un xogo. Sí, un xogo, que divertido. Mira para o ordenador. A ver. Dime cal destas 3 imaxes é un bosque. Esta? Esta? Ou se cadra esta? Ai, é o típico xogo que ten truco, porque eu ver vexo moi fácil. A segunda! Vale, acertaches. Outra pregunta, esta máis difícil. No bosque hai moitas árbores. Mira esta. Que che parece? É increíble, que grande. Sabes que árbore é? Dame unha pista. Vale, é unha destas 3 árbores. Bidueiro, secuoia ou pode ser un carballo. É un carballo xigante. Vale, acertaches no de xigante, pero non é un carballo, é unha secuoia. A secuoia xigante é o organismo vexetal máis grande do mundo. Ai, tardaría anos en subir ata a copa da árbore. Sabe lo que che digo? Que? Que vou seguir investigando no ordenador cousas sobre o mundo das árbores. Daquela xa non vas seguir vendo a película de medo? Non, vou quedar buscando información sobre as árbores. Así é estar moito máis tranquila. Adeus. Moi ben, vale, veña, Minchi, ata pronto. Ai, é certo. Non quero pasar medo. Mellor busco árbores curiosas que haxa polo mundo adiante a ver.